O asunto remóntase ao ano 2022, cando o Consello da Xunta aprobaba o mapa de xeodestinos de Galicia, creando o de Mar de Santiago. Nel están integrados Valga, Catoira, Pontecesures e Vilanova, o que implicaba a súa saída da estratexia turística común do Salnés. A Mancomunidade, daquela en mans do Partido Socialista, reaccionou á saída do municipio levando o tema á xustiza, presentando un recurso contencioso administrativo contra o novo mapa dos xeodestinos. Pra Durán, unha persecución. Dentro del odio que destila normalmente la gente de izquierdas, porque persiguen, no es simplemente que defiendan intereses, sino que persiguen, llegaron al extremo de querer cargarse el geodestino creado de Mar de Santiago. Persecución hasta el último momento. Y persecución que era motivado por Vilanova de Arousa. No le importaba que se uniesen Catoira, Valga y Pontecesures. El problema es que Mar de Santiago estaba Vilanova de Arousa. Agora o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia declara a inadmisibilidade do recurso. Faino por unha cuestión de forma porque, di a sentenza, a Mancomunidade non é competente para poder presentar un recurso en materia turística contra un acordo da Xunta, porque non é cousa do organismo comarcal a planificación turística dos concellos que o integran. Pra Durán, a sentenza é clara. Creo que todos debemos respetar la sentencia y creo que todos los miembros del PSOE que votaron a favor de ir a un contencioso contra nosotros, nos deben pedir disculpas. Empezando por Marta Giráldez. E continúa cargando contra ela. Marta Giráldez fue la que propició como presidenta este contencioso que perdió, a la que por encima lo que sí vamos a tener que pagar todos los concellos de la Mancomunidad de Salnés son las costas, porque la Mancomunidad ha sido condenada a costas y lo pagaremos, irónicamente lo pagaremos todos. Esto es lo que ha conseguido Marta Giráldez y el espíritu del odio del PSOE. E mensaxe tamén pro actual presidente comarcal e alcalde de Ribadumia. Yo espero que el nuevo presidente no trate ya ni de apelar esto, porque sería meternos en más gastos a todos, y a partir de ahora entremos en el camino de la colaboración entre Mar de Santiago y la Mancomunidad de Salnés en vez del enfrentamiento. E conclúe Durán con esta sentenza dáse carpetazo que cualificou de esperpento que leva aturando, dixo Vilanova, nos últimos 6 anos.